pero volví a ir, en definitivo, estive 43 anos en América, entre Argentina e Cuba. Sí, vivín, como diría Castelao, sempre en Galicia. Eu vivía alonxado físicamente de Galicia, pero vivía sempre en Galicia. A maioría dos meus libros escribínos en América e todos están exclusivamente en idioma galego. Non escribí noutro idioma nunca que non fora galego, en 43 anos. E ademais outras cousas, outras actividades culturales, que sería longa enumeradas, ademais parecería un cousa inmodesto decir as cousas que fixemos en América. Vos seguramente tivestes pais, non, pais poida que estivesen emigrados e foron emigrantes en Suiza, en Francia, en Alemania, pero a vos seguramente en América. A ver, quen tuvo un avó que estivera nun país de América que levanta a mão? Sí, seguro, claro. Eu tamén, E tamén. En Cuba, además. Cuba, é que de América viñeron cousas que vou facer antes que nada un repaseño, xa que se mencionou América e a miña estancia en países de América. Galicia viñen moito a América. De América viñeron o himno galego, que se cantou, como decía, o 20 de decembro de 1907 na Habana a primeira vez. A Academia Galega, que se creou inicialmente unha iniciadora na Habana tamén en 1905, e a bandeira galega ondeou por primeira vez na Habana en 1904, o 25 de xullo. Debemos os símbolos de Galicia, pero debemos moita máis cousas. Viven 300 desas escolas. Galicia tiña un 70, entre 48 e 70% analfabetos, por medio en toda Galicia, e desde América, sobre todo desde Cuba, construíse aquí 304 escolas. 310 escolas, números redondos. E hai que o 80% viñeron de Cuba. Hai tamén algo de Argentina, hai de Chile, hai de México, hai de Estados Unidos, pero o 80% viñeron de Cuba. Tan importantes esas escolas que se reduciu ese analfabetismo en cifras importantes cando o Estado non facía escola e facíanos os emigrantes. A veces con moita dificultades. Eran escolas que non era importancia estes colexios que tedes agora, non tedes idea que hai 50 anos as escolas de Galicia, aparte que eran poucas. Os nenos iban á escola cando chovía, porque cando non chovía había que traballar na terra. Pois hai tanta cousa que en 1919 no Concello Lugués de Viveiro fixose un censo dos mozos que iban ao servicio militar e non había en todo o Concello un só analfabeto, gracias ás 16 escolas que desde Cuba fixeron nese Concello de Viveiro. E así podíamos contar moitas máis cousas. Viñeron estatuto para sindicatos, viñeron de América tantas cousas, viñeron ademais lavadoiros públicos. Vos ahora hai unha lavadora na casa, poñeron darlle un botón e lava, pero antes non. As señoras, as mamás teñen que ir ao río ou a un regueiro que era para lavar a roupa, en colgada e tal. Bueno, pois fixeron desde América moito de lavadoiros públicos. Nunha parroquia canalizaban a auga, porque a auga corriente tamén cousa nova, na casa. Canalizaban